ya prego bastante que primero hasta para mañana más. Muy contentos por vivir nesta parroquia humilde, festexeira e parrandeira, con unha gran riqueza cultural que ninguna parroquia de Nigrán ten, ainda que as outras parroquias isto non lle pareza ben. Temos 4 cousas que brillan máis co sol, por iso o vivir en Parada é para nós un honor. Primeiro, temos unha casa cultural que funciona moi ben gracias a un puñado de traballadores e traballadoras digno de admirar que despoñen do seu tempo para facela funcionar. En segundo, temos unha bonita rondalla que reparte alegría vaya por donde vaya. E quero decir tamén que por pouco que ensayamos e o burro que somos, facémolo bastante ben. Terceiro, temos unha comparsa humilde pero parrandeira e festexeira, con unha boa canteira de xuventude nova que traballou moito e puso moita ilusión, pero todo foi en balde, pois sempre gañan, con máis tráfico de influencias, sempre gañan os amigos do alcalde, aunque este ano deronos unha limosna, benvida sea. Por cuarto, temos unha comisión de festas que cada ano se renova con rapazas e rapaces traballadores para que cada ano haba unhas festas millores. E por último, o noso plato fuerte, o orgullo de todo paradense e paradensa, o noso adorado Kiko, que encarnado ten o pico, que recorreu o mundo enteiro e chegou a Parada no mes de febreiro, no entroido anual, pa enchernos de ledicia e arrincarnos todo mal. Este venerado Kiko, que como é tan listo, cada ano nace e morre como a Jesucristo. E agora vou falar de política, mellor dito, dos políticos, da comparsa que ten o señor Rajoy, porque o señor Rajoy tamén ten unha comparsa que lle chaman Alibaba e los 40 ladrones. O Rajoy sacou no seu traballo e o diñeiro, e o noso alcalde Alberto quer quitarnos o galiñeiro. A culpa é do señorito da ciudad que van ao Concello, xa se pegaron os papeles con tanta fojosidade que teñen. Por Dios, que non se despegan.
Dicía que a culpa de los señoritos de la ciudad que van o consejo a queixarse, que los cortellos feden e los animales fan mucho ruido, ellos así no pueden relajarse. Eu Feijó, que no sabe nada de jaliñeiro, pero tenga nariz de carneiro, gasta 300.000 euros en grabar un videoclub con Enrique Iglesias, un video musical con Enrique Iglesias. Manda carallo, cubé que viñe ese dinero para ayudar a los enfermos de hepatitis C a crear puestos de trabajo. Y nada más, vecinos, quiero pediros perdón y daros las gracias por la paciencia que tenéis con nos, por bombardearvos con tantas rifas, pero es una forma de ayudar a que todo esto se pueda hacer. ¡Viva o entroido 2015 en Carnaval! ¡Viva! En parada. ¡Viva! ¡Ser muy felices! Comer, beber y joder. Que es en parada es lo mejor que sabemos hacer. ¡Hasta próxima! ¡Qué me vas a decir, por Dios! ¡Yo no puedo! ¡Ay, pobre niño! ¡Ay, hostia de vos, pobre niño! ¡Está
estamos a la espera del señor notario Eduardo de la Quinta de las no sé cuántas.